Cada vila posúe unha personalidade, unha imaxe propia facilmente recoñecible e identificable. Os elementos urbanos como farois ou semáforos constitúen o ADN da identidade das cidades, estimulan e crean armonía entre o contorno e os cidadáns. A correcta relación entre a escala humana e a arquitectónica estableces a partir dun deseño e duns materiais que combinen funcionalidade, calidade e imaxe. Sedga, Sociedade Limitada Unipersoal. Data de creación 1989. Sector, fabricación e instalación de iluminación exterior e mobiliario urbano. Número de traballadores 48. Facturación 7 millóns de euros. Sedga nace en 1989 co obxectivo de deseñar, desenvolver e producir iluminación exterior coa máxima eficiencia enerxética e un alto valor tecnolóxico. Nas orixes de Sedga están dous proxectos emblemáticos que contribuíron dun xeito definitivo a mellorar a imaxe das cidades de Pontevedra e da Coruña. O Paseo Marítimo da Coruña fíxose a partir dunha intervención poderosa do Ministerio de Fomento. O proxecto incluía os bosquesos iniciais de farois portantes de catenaria do futuro tranvía diseñados polo arquitecto Antonio Desmond. En competencia con máis de 10 empresas europeas, Sedga conseguiu o contrato de desarrollo industrial e fabricación destes farois singulares. Foi todo un reto, tratábase de unha das obras de alumado público máis custosa do mundo. En colaboración con cualificados profesionais, fixemos os modelos a escala e unha vez aprobados desenrolamos os moldes e accesorios necesarios para fundir unha farola que pesa máis de 2 toneladas. Cada farola leva incrustado 4 esmaltes cerámicos exclusivos. É unha obra con un alto contido industrial e artístico, estando valoradas as farolas hoxe en día en máis de 25.000 euros cada unha delas. As intervencións singulares como Pontevedra necesitan primeiro dunha clara e valente decisión política. Posteriormente, os arquitectos municipais Jesús Fole e Ángel Velando dibuixaron conceptualmente a futura iluminación e mobiliario, integrado nun proxecto urbán global e coherente. Partindo de conceptos discretos relacionados coa historia e estética da cidade, Sedga desenrolou dibuxos e planos para posteriormente construir prototipos e modelos a escala real. Actualmente, estamos a desenrolar e fabricar o farol que vai a iluminar as rúas máis importantes da cidade holandesa de Ámsterdam. Nosos produtos unen estética, deseño e a máis avanzada tecnoloxía en eficiencia enerxética e sostenibilidade. Para o equipo de deseño de Sedga, sempre o desenrolo dun equipo de iluminación pública ou un elemento de mobiliario urbano sempre supón un reto moi importante, porque é un elemento que está aos ollos de todos. Debemos de conocer sempre as particularidades dunha cidade, debemos de conocer a súa historia, a súa arquitectura e todo tipo de morfoloxía. En Sedga, no desenrolo dun equipo, tratamos de conxuntar, por un lado, o que é a estética e a función. No campo da función, que podíamos resumir que é a de iluminar, facemos un estudio moi pormenorizado do que é o terreno, conocendo o que é as anchuras das estradas, as beiras rúas, a situación das fachadas, para tratar de, a través de un estudio fotométrico, ver cal é a potencia mellor a empregar, o tipo de óptica, a situación dos anclaxes. E por outro lado está a estética. Aí Sedga ten un carácter moi particular, con unhas líneas moi vanguardistas, con unhas líneas moi puras que permiten que os nosos equipos se interveñan nas cidades dunha forma moi sinxela, sendo moi prezados polos nosos clientes. Os nosos produtos necesitan de moitos procesos de fabricación, algúns deles moi específicos e que requiren de moi alta especialización. Moitos deles son desenvoltos na nosa empresa e para outros moitos a empresa dispón dun gran número de proveedores que colaboran connosco. Sería prácticamente imposible que un mesmo fabricante dispuxese de todos os procesos de fabricación que requiren estes produtos. Para as nosas luminarias, unha peza importante é o peche de vidro. Protexen a luminaria, garanten un grado de protección correspondente, permiten o paso da luz a través del e constitúen un elemento máis do deseño estético. Polo xeral, en todas as luminarias son vidros mornos, vidros templados, en algún caso tamén vidros templados e laminados. No caso das nosas luminarias de LEDs da familia Tablet, a montaxe da luminaria realízase mediante a unión da placa coa PCB de LEDs e o peche de vidro morno. E para eliminar o vapor de auga que poida quedar no interior desa cámara, realízase un proceso de inyección dun gas inerte, argón, que provoca un desplazamento do aire interior, arrastrando fora da cámara.
xeras así unha atmósfera inerte que favorece as condicións de traballo dos LEDs e garante a súa vida útil. Sedga, dentro das súas líneas de produción, fabrica, diseña e comercializa elementos de mobiliario urbano, alumiado público e sinalización. No alumiado público, onde require os nosos maiores esforzos, concretamente no diseño das luminarias, en concreto das luminarias de LED. Sedga, na súa fabricación, emprega materiais nobles, tales como a fundición nodular de grafito esferedal, fundicións de aluminios e aceros inoxidables. A característica máis importante das nosas luminarias LED é a súa fiabilidade e eficiencia enerxética. Isto conseguímolo seguindo uns patróns de calidade en donde, por un lado, o emprego de últimas tecnoloxías e, por outro lado, a innovación permite obter produtos de calidade, fiabilidade, eficiencia enerxética e, sobre todo, de baixo mantenimento. No caso das nosas luminarias, a pureza dos seus materiais, un 90% aluminios, un 5% vidros, permite obter un produto altamente reciclable. Tendo en conta as problemáticas tales como a contaminación lumínica e en compromiso coa lei da calidade do ceo, nós, como empresa, garantizamos que as nosas luminarias emiten un fluxo lumínico no hemisferio superior inferior ao 1%. As nosas luminarias de LED teñen un módulo óptico composto por matrices configurables de LED de potencia, e todo este conxunto está controlado por sistemas electrónicos de última xeneración. Sistemas electrónicos tales como 0,10 voltios, o doble nivel, o DALI, tamén poden integrarse en sistemas inteligentes de telexestión. Sedga está certificada en base a diferentes normas de calidade e de fabricación. Ademais, Sedga certifica os seus produtos coas normas específicas de cada un deles. Este tipo de certificacións requiren a colaboración con laboratorios e centros tecnolóxicos que son os que ensayan e auditan os produtos antes de emitir os certificados favorables. Actualmente estamos traballando en sistemas de telexestión para luminarias de LED. Este tipo de sistemas integrase moi ben con estas luminarias, mellorando o rendemento das instalacións e facilitando o mantemento, con o que se mellora o servizo. Enténdese por sistemas de telexestión aqueles sistemas que permiten o control centralizado das luminarias, permiten o acendido, apagado, a reducción de fluxo, así como a xestión das alarmas. A tecnoloxía LED é unha tecnoloxía de vanguardia na actualidade. Por iso, desde Sedga, estamos apostando firmemente por este tipo de tecnoloxía na utilización en iluminación exterior. Nos últimos 5 anos, o seu crecemento foi exponencial, hasta o punto de acadar grados de eficiencia enerxética superiores a tecnoloxías anteriores utilizadas. A iluminación pública supón máis dun 70% do gasto enerxético dun concello. Por iso, as institucións públicas deberían de concienciarse en conseguir aforros enerxéticos e sustituir a tecnoloxías obsoletas por iluminación LED, ao fin de aforrar realmente nas súas contas correntes. Desde Sedga apostamos por esta tecnoloxía e podemos ofrecer un produto tecnolóxicamente moi avanzado que pode ser amortizable en prazos inferiores a 2 anos. Debido á multitude de procesos que interveñen na fabricación dos nosos produtos, necesitamos facer pezas en distintas empresas da comunidade, dando traballo a moitos profesionais. Traballamos con empresas como Cristal Pontevedresa, Vidriogal, Star Electronic e outras moitas repartidas por todo o territorio da comunidade. Nosos produtos están sendo exportados a máis de 15 países europeos, americanos e tamén Emiratos Árabes, competindo con empresas multinacionais sin ningún tipo de complexo. Galicia conta cun armazón empresarial e industrial con capacidade de levar diante proxectos ambiciosos e complexos. Os empresarios necesitamos poñer en valor e rigor a calidade de nosos produtos moi superiores aos importados de países con proteccións e custos laborais e sociais prácticamente inexistentes. Neste proceso é fundamental a labor das administracións, garantindo a competencia en igualdade de condicións e tendo presente a riqueza e valor engadido que teñen para noso país os produtos deseñados e fabricados en Galicia. Sedga, como empresa galega, ten unha identidade específica vinculada á realidade socioeconómica e cultural de Galicia. Queremos axudar a consolidar no tecido industrial galego a asunción de responsabilidades con nosa lingua e a nosa cultura. Tamén reivindicamos o carácter propio do empresariado galego, asumindo o compromiso lingüístico como esencia fundamental da empresa. Potenciamos a normalización do uso do galego na empresa, tanto nas súas relacións internas como externas, sin prexuízo da súa convivencia co castelán e inglés. A Fundación Galicia Empresa
trasládanos apoio á aplicación dunha estética diferenciadora dos nosos produtos, promocionando a potenciación e desenvolvemento da nosa empresa.